O alcalde de Lalín, Xosé Crespo, amosou a súa satisfacción polo anuncio feito polo director xeral e indicou que está ante unha nova etapa no proceso de concentración parcelaria de Vila Tuxe, logo de que permanecera case ano e medio paralizada, como consecuencia da orden de suspensión inmediata, que no seu día fixo a Consellería de Medio Ambiente, das obras que estaba a realizar a Consellería de Medio Rural. Posteriormente, Antonio Crespo, Xosé Manuel Cores Tourís e Xosé Crespo, xunto co concelleiro delegado de Vila Tuxe, Xosé Antonio González, fixeron un percorrido por diversas zonas desta parroquia afectadas polas obras da concentración parcelaria, xa realizadas para comprobar a situación actual das pistas e dos terreos, nos que se levaron a cabo movementos de terra.